A maior parte dos galegos dicimos cantades, queredes, partides, con esa terminación en des que é característica nosa en todos os tempos, desde os inicios da Idade Media ata hoxe. Pero se ollamos o mapa, vemos que tamén hai falantes que din doutras maneiras. En todo o leste de Lugo e Ourense, e máis no galego falado en Asturias, León e Zamora, os falantes din cantais, quereis, partís. Non é unha interferencia do castelán como podería parecer a primeira vista. É unha forma galega ben tradicional, que estas falas orientais comparten cos seus veciños asturianos e leoneses, e máis cos casteláns e portugueses. Sí, en portugués tamén se di vós cantais, como na Fonsagrada, no Courel ou na Gudiña. Xa na proximidade da raia con Portugal, din cantandes, querendes, partindes, cunha terminación parecida á máis común. Non cantades, senón cantandes, como a entendes ou vindes. Ocupa dúas áreas pequenas, unha na provincia de Pontevedra, Tui, A Guarda ou Baiona, e outra en Ourense, preto de Verín. Nunha e noutra hai tamén falantes que usan cantais e cada vez máis cantades. Pero existe ademais unha forma cantás, querés, que usan persoas maiores en moitos lugares da Galicia occidental, en concorrencia con cantades e colledes. Marcámola no mapa con círculos. Hoxe consérvanse sobre todo no oeste da Coruña, pero hai 100 anos tiñan unha extensión e un uso moito maiores. É tamén unha forma tradicional, que vai perdendo vizo na fala, pero ten moita presenza en textos literarios ata o século XX. Como nestes versos de Rosalía: poñelle a figa, mociñas, si queres ter casamento, que onde elas te, ningún home, topares para un remedio. O galego garda moita riqueza de formas tradicionais, que os falantes mantiveron e manteñen vivas ao longo dos séculos, como cantais, cantás ou cantandes. Cantades, queredes e partides son as formas máis usadas e tamén as normativas, pero non debemos esquecer que comparten o territorio con outras formas igualmente tradicionais e galegas. Os homes que saben facer mobles son os carpinteiros. Para abrir a porta metemos a chave na fechadura. Ves como sabes? Entrai ben devagariño, non vaiandes topexar, que está dormindo o meniño, non mo fagandes chorar. Se eu lles digo que esta cantiga foi recollida na Limia Baixa, vostedes dirán, é sabido, vaiandes e fagandes, ou é da Limia Baixa, ou é do sudoeste de Pontevedra, Baiona, Tui, A Guarda. Ben, pois entón voulles facer unha proba. Están discutindo homes e mulleres, e elas din, nos parecemos cotorras, vos parecedes loritos, se non sabendes falar, e aquí non tocandes pitos. De onde é? Por parecendes, sabendes e tocandes, pode ser dos dous sitios. Pero di, eiquí non tocandes pitos. Eiquí é de Ourense. Así que ten que ser do Entroido de Verín. Xa ven, que bonito é saber de que parte de Galicia somos pola maneira de falar. Agora,